De 52 minutos, pois, miren, dun animal que xera, bueno, pois certo temor como é o xabaril, a outro, pois, moi simpático cada vez que o vemos. Son as alpacas, non confundir coas llamas, que cada vez están tendo máis éxito aquí en Galicia. As alpacas son animais propios do centro e do sur de Perú, pero cada vez son máis as granxas polo resto do mundo que se animan a crialas. En Galicia non íamos ser menos, pero por que dedicarse a coidar estes animaliños? En primeiro lugar, porque son bonitísimas. O seu pelame espeso e abundante chama a abrazalas nada máis velas. Pero non só iso, a súa lá pode converterse nunha fibra de luxo, termorreguladora e que apenas causa alerxias. Son moitas as vantaxes xuntas que converten este produto en algo exclusivo e escaso. Con todo, o verdadeiro luxo non é material, fan moita compaña e teñen un trato próximo. Nun primeiro momento poden ser algo tímidas coas persoas, pero unha vez que toman contacto coa xente, convértense nas compañeiras ideais para grandes e pequenos. Como as súas curmás as llamas, tamén cuspen para comunicarse, aínda que só o fan se senten intimidadas ou en perigo. Con todo isto, non é extraño que as granxas de alpacas galegas se acheguen visitantes e voluntarios que lles dan de comer ou as pasean, porque ademais de facer compañía, son unha moi boa terapia ante estrés. Aínda que se poden contar cos dedos da man, cada vez hai máis granxas na nosa comunidade nas que gozar destes maravillosos animais. 11:54, que claro, non deixa de ser curioso que haxa máis xente que se anime a ter este animal. De feito, Alba, que levou a telo a parella coa que estás? Pois eso digo eu, compañeira, porque Toni e Lauren vivían en Londres e como chegades, Toni, bo día, a montar unha granxa de alpacas na Terra Chá? Pues, bueno, llevamos casi 3 años y medio aquí y el tiempo vuela. Y bueno, aquí estamos montando la granja con estas chicas tan amables y sí, estamos muy felices con el cambio de vida. Tedes, bueno, un montón de alpacas, estamos a velas por aquí. Como lle sacades vos rentabilidade a estes animaliños? Bueno, hay muchas maneras de aprovechar de las alpacas. Lo más claro es la calidez de la lana, porque ya verás, es algo bastante suave y que es hipoalergénico y así no te da enfermedades. Y bueno, más de la lana hacemos como, bueno, no traduce bastante bien en español, pero como senderismo con las alpacas. Ai, que curioso eso, non? Claro, sí. Salimos con una alpaca en una correa y así se puede aprovechar del clima, del tiempo y del local. A verdade é que son moi curiosas, compañeiros, son super suaves. Lauren, son uns animais magníficos, non? Sí, en mi opinión es muy cariñosas, muy curiosas y sí, mucho amables, con los niños increíbles. Ellos gustan mucho abrazos, besitos, caminates, sí, animales increíbles. Como é o voso día a día con elas? Ay, perdón, no entiendo. O voso día a día con elas, que facedes con cas alpacas? Dadeslle de almorzar, comen, corren? Sí, ellos comen mucho de hierba verde y zanahorias, gustan mucho zanahorias y tipos de piensos, sí. A verdade é que é chamativo, non? Non estamos moi acostumbrados a velas aquí, pero adáptanse moi ben e xa vemos que están felices. Están muy felices. Que bueno, porque entre aquí y donde vivimos, al final no hay mucha diferencia y así no les cuesta mucho de adaptarse al clima de Galicia, porque bueno, aquí ves que es muy verde, que llueve mucho, pero también en verano hace calor y es por eso que tenemos que esquilar las alpacas dentro de muy poco tiempo, porque así que bueno, con unos 25-30 grados, con una chaqueta así tan esponjosa, sí, que puede hacer daño, sí. Toni, unha última cousa, non escupen, non? A las personas nunca.
Entonces podo estar tranquila. Sí, bastante tranquila, ya verás. Pois nada, compañeiros, eu voume quedar por aquí con esa magnífica actividade de pasear alpacas e unha vez máis abraiada con estes animaliños. Un biquiño. Pois sí, porque xa estivo Alba outro día noutra das granxas que hai en Galicia de alpacas, a verdade é que son fermosísimas, claro. Este animal non é como as llamas, non? Este non cuspe, non, Bernardo? Non tanto, pero tamén cuspen, pero as persoas non. É que son efectivamente parentes das llamas, son primas irmás, poderíamos dicir, pero as alpacas pois son máis pequenas e están máis enfocadas á produción de lá, que é unha lá, por certo, altamente valorada. Foron domesticadas durante milleiros de anos por poboacións indígenas dos Andes, de onde son orixinarias principalmente en países como Perú, Bolivia ou Chile. E existen dous tipos de alpacas. Aquí vémolas perfectamente. Hainas as huacaya, cunha pelaxe máis esponxosa e máis densa, e as suri, con pelaxe longo e máis sedoso. A súa pelaxe é extremadamente lixeira, cálida e tamén máis suave cada ovella. É unha lá hipoalerxénica, é dicir, as persoas alérxicas poden usar produtos desta lá, de lá da alpaca, sen problema. Entre as súas curiosidades, a súa lingua é incriblemente flexible, mesmo lles axuda a sacar as sementes de dentro das plantas. Retiran as sementes e comen a planta. Son animais ruminantes que mastigan lentamente durante un longo período de tempo. Para que? Para extraer todos os nutrientes posibles. E as alpacas teñen unha vida útil longa. Poden vivir entre 15 e 20 anos, aí queda iso. Viven en mandas, son moi ben levadas con outros membros da especie e, aínda que son pacíficas e amigables, a non ser que se sintan incómodas ou ameazadas, aí é cando emiten un son chamado Como dixemos, poden tamén chegar a cuspir, como as llamas, pero fano máis como defensa ou para mostrar que non están cómodas ou que están invadindo o seu espazo persoal e a súa comida. E como boas galegas que xa son, ante a comida non perdonan. Vamos, eso ninguén. Claro que son uns animais fascinantes, pero claro, teñen tamén unha opción de negocio moi claro. De feito, o outro lugar que visitamos xa ao lado da granxa tiñan Elba unha tenda onde vendían traxes feitos de lá de alpaca, que contaban que ten moitas máis propiedades, vamos, que un tecido de luxo dentro da sastrería. Sí, hai un pouco, está no nivel do cachemir, non? Si, son las caras, porque ademais non teñen lanolina, que é un composto, non, que os alérxicos sector lles causa moita, bueno, reacción. Entón, claro, cada vez un tecido máis cobizado, bueno, quizá aí temos un segredinho do éxito das alpacas, non? Sí, dende logo que sí, ademais o feito de que sexan tan amigables, xa o comentaba outro día, que nun hospital en Irlanda están facendo un proxecto precisamente cun granxeiro que ten alpacas. Entón eu invitaría a estes granxeiros que teñen alpacas aquí a que tamén a visitar hospitais en Galicia e residencias de maiores, porque a verdade é que as visitas, igual que cando se fan visitas con cans, son visitas moi positivas, tanto para os residentes como para os propios animais que están moi tranquilos e reciben moi ben este tipo de visitas, e a verdade é que, bueno, é moi unha nova vía aí. É que mirando, é que ten que alegrarche a vida, non, Patricia? Ver aí un animaliño así, non? A nivel turístico, véxolle moitísimas opcións, máis alá da lá, que efectivamente sí que se lle pode sacar beneficio. Tendo en conta onde está situada esta granxa, que está nun entorno maravilloso, que me parece que o Camiño de Santiago pasa preto. O sea, que peregrino non se detén a ver estos animais, estas rutas sendeiristas que plantexan con elas, que podes levar a nenos, pareceme unha opción a nivel turístico de verdade a explotar e fantástica. E ademais, se efectivamente van en mandas e eles creo que querían, puxeranse como límite esta parella, ter unhas 40 máis ou menos, vamos, a mí me parece que van... Que non producen alerxias, claro. Sí, eso por alá é o que estaba pensando Pepo, que hoxe cas temperaturas que temos aí por esa zona, que dicía que tamén requiere moitos cuidados, non? Esquiladas cada pouco. Sí, supoño que terán se xa no meu caso o pelo medra a unha velocidade increíble, pois imagino que nas alpacas ainda máis, entón sí, haberá que estar moi pendentes de esquiladas, pero bueno, iso é rendabilidade tamén a hora de aproveitar esa lá, e se ao final resulta que tamén dan leite, e despois, bueno, no caso das que xa vayan
morrendo xa. Ao final acabamos comendo alpaca tamén, ao final é un negocio absolutamente Bueno, redondo. 12 minutos, outra curiosidade, outra granxa de alpacas que visitamos hoxe no termómetro, cando estamos a nada, seguro que moitos de vostedes